Comezo de Arredor de Sí, si, de Ramón Otero Pedrallo, da primeira edición da Biblioteca Otero Pedrallo do ano 2004. Nacía coa mañá a terra de Ávila, luz extraña, os sucos infindos, xeados, brillar ceibe do día, dous chopos esquemáticos, a idea do chopo, puro pensamento materializado na mañá, pesadelo dunha misticidade obrigada, desexo de cabalgar todo o día por aqueles chans, bebendo luz, sentindo de correr o sangue polo corpo, erguemento azul da serra na planura, soben e baixan os fíos do telégrafo, Contraste da quentura un pouco de alcoba de enfermo, de noite acugulada e durmiñenta do vagón, co brillar do día. Viaxa a noite apegada ás maletas, ás caras, ás mans, á lámpada. Hai un recordo dos brancos faros, de león, de venta de baños, de medina, do alento dos depósitos de máquinas. Aquela jota cortante oída en medina. Chamaban polos coches dun tren mixto. Pepe, Pepe. Había unha longa saudade do ele solto en castela cando o mozo cantaba Portugal. O vagón vibraba cos golpes que dan os mozos de percorrido.